muévanse. Ahí. Onde están enterrados os corpos destas 4 persoas a día de hoxe sigue sendo o segredo da Fruxeira. Mi abuelo era de Falange, entonces el mayor miedo, eso lo contaba mi madre, que el mayor miedo de su padre era encontrarse con su hermano algún día. Había algo moi oculto, algo seguramente tráxico, moi tráxico, que podría coller afectar non somente a min, que sí, senón a toda a familia. Son acusados de auxilio á rebelión. Entón é unha perversión, porque os militares que se sublevan contra a República acusan de rebelión militar a os militares que defenden ao goberno e os civiles que apoian ao goberno. Por lo tanto, é o mundo ao revés. Decían, a esa le mataron al padre, como si fuera una cosa así vergonzosa. Hicieron lo que quisieron con mi padre, hasta que le quitaron la vida. Cuando le quitaron la vida, se nos acabó todo. E cada ano se conmemoraba a victoria, o día da victoria. A victoria para uns e a derrota para outros. E, polo tanto, non hubo unha reparación moral da xente asesinada. Que este España sembrada de cadáveres dese xeito, que haya unha resistencia a recuperarlos. Me parece exagerado eso. Yo no quería hablar de eso. Me costaba muchísimo trabajo. Pues nós non pedimos venganza, pedimos reconocer a verdade.